Eu coido que hai unha cousa que non, fotos podense facer mellor ou peor, pero transmitir as sensacións que un sinte en algúns lugares, non sei se alguén pode facelo, eu non son capaz de tal cousa. Pero este sitio si ten unha enerxía moi particular, quizáis sexa polos centos e centos de anos que leva aquí. Estamos en San Pedro de Cela. Isto é no Sabiñao, eu acabo de vir desde Buxán, que dá, e non sei se aproximadamente como 1 kilómetro ou pouco menos. E este templo dicen que pode, a xente que sabe desto, que pode ser co de San Pedro de Rocas, quizáis os máis antigos da Ribeira Sacra. Está nunha pendente moi grande, do templo pouco queda este anaco, posiblemente parte do recinto monacal foi empleado como adega no seu tempo, perdeu a utilidade de tempo, xa fai uns centos de anos, e o que se conserva é a ábside, posiblemente estes muros sexan posteriores e reconvertido en bodega, porque estamos nunha zona de viñedos. Entonces, por aí, verdad, queda, e o único que quizá quede do templo sexa isto, é parte de lo que era o templo, se aproveitou para, e das construcións anesas que había este pequeno mosteiro para facer adegas, por aí hai restos de adegas dedicadas a isto. É moi máxico, singular, e que se conserva todavía este sartego que hai aí na entrada, e eu sacarei fotos e intentarei compartir con vos o lugar, o que si sei que non vou ser quen de transmitir a paz deste lugar ni as sensacións. Gracias, darlle botón, e compartide. San Pedro de Cela, no Sabiñao. Dicen que con San Pedro de Rocas, dos máis antigos da Ribeira Sacra, que aquí no ano 5 pois empezou a haber monxas, eremitas. Hasta logo.